A nosa proposta, tranquilos, señores do PP, xa vou a cuestión. A nosa proposta ten que ver co que para non ser a política de prioridades. Aquelas cuestións que son fundamentais e as que poden ser accesorias. E nesta situación a que o país está a vivir necesidades fundamentais en temas tan acuciantes como a educación, a sanidade e os servicios sociais, creemos que malgastar carto de todos para que ao final os únicos beneficiarios sean as empresas privadas non é de recibo. E nos apostamos porque eses investimentos sirvan para solucionar problemas máis graves da sociedade galega, que son, de forma moi evidente, a pobreza, o desemprego, unha sanidade de baixa calidade polos recortes e uns servicios sociais escasos para a situación na que vivimos. Fronte a isto, nunha situación tremenda para a maioría social, con respecto da AP9, temos que denunciar unha absoluta aberración. Dende o 2000 ata a día de hoxe, se ten incrementado un 68% o custe das peaxes para os usuarios desa autoestrada. Un 68% que supón unha auténtica aberración e que, en moitos casos, eu diría que en todos, non concorda cos incrementos dos ingresos dos usuarios desta infraestructura. O cual demostra que esta infraestructura non está creada para satisfacer as necesidades deste país, sino para satisfacer o ánimo de lucro das empresas que o explotan. E por iso nos opoñemos á ampliación da AP9 en Rande, por varias cuestións. A primeira, porque é unha hipoteca para este país, porque supón blindar os pagos desas peaxes para as empresas privadas 20 anos máis. Porque parece que o Partido Popular non lle chega co espolio dos bolsillos dos galegos e galegas que todos os días teñen que utilizar a autoestrada, que non que se plantexa prorrogar esa actuación 20 anos máis. Que quero dicir? Que moitos de nós morreremos pagando o timo da AP9. E iso é unha situación tremendamente injusta e que non podemos compartir. Sobre todo porque incluso se falamos das intervencións necesarias nesa autoestrada, temos claro que a intervención sobre a Ponte de Rande non vai a solucionar os problemas de atasco que vostedes ou que os técnicos achacan a esa desviación para o Morrazo, pero temos que denunciar que desde o 2002 nesa autoestrada non se ten realizado ningún reasfaltado integral do conxunto da autoestrada. Por tanto, priorizamos un negocio fronte á seguridade incluso dos usuarios. En primeiro, denunciamos que queda claro que se trata dun timo, de continuar drenando carto de todos e de todas as empresas privadas. En segundo lugar, que ademais, existindo necesidades perentorias nesa autoestrada, como pode ser a seguridade viaria, esas obras non se acometen, e si se acomete unha obra que ten moitas deficiencias, sobre todo na afectación que ten que ver co seu entorno. Unha vez máis, fronte a unha decisión das administracións a espaldas dos entornos afectados, parece xa que vai sendo hora que neste país se tomen decisións de que cando se faga unha infraestructura que afecta directamente a vida de veciños e veciñas, estes sexan comunicados directamente, informados, claramente plantexadas as súas necesidades. Fronte a esa realidade, foron estes veciños os que se tiveron que movilizar para cando menos seren escoitados o que supón unha ruptura do seu modo de vida actual. Vostedes coñecen, como a mí, que algunhas das actas de ocupación desta nova infraestructura se están a pagar a 8 euros o metro cuadrado. Vostedes coñecen, como a mí, que se van a afectar casas que van a ser destrozadas ou derruídas por esta infraestructura e que os seus usuarios, en moi poucas ocasións, van a poder compensar esa perda. E non só iso, que as afectacións desta nova infraestructura non só teñen que ver con propiedades privadas que están sendo infravaloradas e pagadas a precio de risa, sino con infraestructuras sociais fundamentais. Se van a derrubar partes de colexios, se van a derrubar parques infantis, non serei eu que o defenda, pero tamén se vai destrozar o aparcamento dunha igrexa. Por lo tanto, estamos ante unha infraestructura que non se de aliviar os problemas, vai a crear moitos máis problemas dos que en realidade se pretende solucionar. Pero ademais, esta infraestructura non ten os plantexamentos e os estudios sobre os seus impactos que nos consideramos fundamentais. En primeiro lugar, se vai actuar sobre unha rede Natura, sobre unha ría que é fundamental tamén para o desenvolvemento e para o sostemento económico de decenas de miles de veciños.
As afectacións non teñen ni siquiera analizado como as novas escarrentías, como os novos procesos de construcción van a afectar, por exemplo, os bancos marisqueiros ou, por exemplo, as concesións de Mexilón que nese entorno se atopan. E parece realmente inaceptable que cando se van a gastar 173 millóns que vamos a pagar todos e todas con incrementos das peaxes durante 20 anos, non se teña feito unha análise concreta e seria sobre as afectacións que a economía dos productores de primeiro nivel de esa ría van a ser afectados. Falamos de marisqueo, falamos de pesca e tamén falamos de acuicultura do Mexilón. Ningún de esos estudios está contemplado. Na ría de Vigo xa hai problemas con a afectación das obras do ave. Xa a día de hoxe hai concesións marisqueiras pechadas por parásitos que teñen moito que ver cos produtos utilizados nas obras do ave. E fronte a esta realidade, cando se vai a establecer unha infraestructura moito máis impactante nese entorno, non hai ninguna intervención no sentido de analizar cale poden ser as futuras problemáticas desa realidade. Pero máis hai un impacto medioambiental brutal. Un impacto que ten que ver coa personalidade deste país. Todos recoñecemos a ría de Vigo polo que significa a súa ponte de Rana. Todos coñecemos a ría de Vigo polo que significa a historia de Galicia e dos conflictos bélicos de fai moitos anos. Todos coñecemos a existencia do castelo de Rana. Pero todos parece que ignoramos que esta infraestructura vai acabar con esa parte da personalidade de ría de Vigo. Como vai afectar a personalidade e, polo tanto, a capacidade de vender a nosa calidade da ría de Vigo unha obra como esta? Unha obra que, por exemplo, vai acabar co pouco que queda do castelo de Rame. E que alguén considera que podemos perder un elemento tan importante da nosa historia como ese castelo. E que alguén considera que podemos perder unha referencia como é a propia infraestructura tal como está hoxe sobre a nosa economía e sobre o noso turismo. Esas cuestións son para nós, dende logo, absolutamente fundamentais e ninguna delas está contemplada nese proxecto. Pero fronte a iso, hai unha realidade que se pon encima da mesa que é necesario aclarar. Tamén sobre a ampliación da AP9 está o caso Bárcenas. Tamén a corrupción está encima da AP9. Todos sabemos que a única notificación do tesorero do Partido Popular cando era senador por Cantabria ao respecto das súas actividades extraparlamentarias naquele momento tiñan que ver con ser presidente do sindicato de obligacionistas de autopista del Atlántico. Deudasa. Todo conleva a corrupción neste país. Cando falamos de investimentos, todo conleva a que os señeros X do Partido Popular sempre están revoloteando por aqueles sitios que reciben os tratos de favor, as inversións e os beneficios dos diferentes gobernos tamén do Partido Popular. Por tanto, detrás disto estamos falando de afectacións medioambientais, afectacións económicas, afectación ás vidas das familias, para únicamente conseguir maiores beneficios para unha empresa que xa está estimando o 100% dos galegos e das galegas. Unha vez máis se antepoñen os intereses da empresa privada, os intereses da colectividade deste país. E ademais se fai con unha doble intención, se está garantizando os usuarios. Por que se están garantizando os usuarios e se mantén como única alternativa a AP9 unha vía que, sinceramente, un camiño medieval? Esa é a política e infraestructuras do Partido Popular. Garantizarlle o negocio a aqueles que no seu momento tiveron que ver coa aportación de diñeiro negro ao Partido Popular. Por tanto, unha infraestructura que provoca serias dificultades, que non vai a solucionar ningún problema porque volve a concretarse en cuellos de botella antes e despois da ampliación desta infraestructura, que ademais ten serias afectacións sobre a nosa personalidade, sobre o noso medio ambiente, creemos que non é de recibo implantada nestas condicións. Nos plantexamos, e así se dice nesta Cámara moitas veces, que é necesario o rescate da AP9, que temos que garantizar que sexa unha vía pública absolutamente gratuita e non podemos continuar agardando que se condene durante 20 anos o conxunto da ciudadanía a pagar unhas peaxes abusivas por unha infraestructura en un penoso estado a pesar da actuación neste último tramo. Mas nada, moitas gracias.